Chegamos con complicacións, non? Como creo que non pode ser de outra maneira, non? Un pouco esperando os casos que se recuperaron de estar co Covid, bueno, vendo realmente como un pouco unha incógnita, non? Como vamos a chegar, que número de futbolistas ou con que número de futbolistas vou a poder contar, bueno, un pouco todo o que estamos vivindo na sociedade, pois reflexado no equipo de fútbol, non? Intentar sobrevivir, digamos, a ver como chegamos ao sábado. Lamelas está aí na última fase de recuperación. Vamos a ver, en función das baixas que temos, si podería chegar ou non a convocatoria, bueno, para uns minutos. Bueno, todo vai a depender un pouco tamén das probas que temos, non? Dos que podemos recuperar, onde recuperamos a un par de xogadores. Bueno, vamos a esperar, temos que esperar hasta o último momento. Sí, a ver, máis que complicado supoño que será para os dous equipos, non? Un pouco por todo isto que estamos vivindo, non sei exactamente as baixas que teñen eles, pero sei que un par de ou tres futbolistas pois tamén están co Covid, ou sei que, bueno, un partido para adaptarse a esta situación, non? Para intentar competir ben o sábado, despois temos un parón de 15 días hasta volver a xogar, bueno, a facer ese esforzo de competir este partido contra o Arousa e ver, bueno, despois como podemos ir recuperando efectivos, podemos ter 2 semanas de adestramento, bueno, pois completas para recuperarnos ben e chegar ben, non, ao seguinte partido. Está claro que está niveladísima, estemos aí a un punto, é verdad que o último partido da primeira volta, que de gañalo nos iríamos a 25 puntos, que creo que é unha moi boa puntuación. Bueno, ademais, pois, meteríamos 3 puntos a un rival directo neste momento, non? Pola distancia que está na clasificación. Así que, bueno, partido para cerrar a primeira volta, como locais, creo que, bueno, moi importante, non? Poder sumar os 3 puntos. Creo que temos que estar mentalizados de, bueno, a pesar das dificultades que temos todos, de competir ben e de intentar gañar para chegar a esos 25 puntos que creo que é o noso objetivo ahora mismo. Partidos no que hai un maior coñecemento do rival, non? Do que fai cada equipo, dos futbolistas que ten, bueno, un coñecemento directo, ven tamén de enfrentamentos pois como a temporada pasada, non? Na que, bueno, con nós aquí como locales fomos capaces de ascender precisamente contra eles, non? De cerrar, digamos, o ascenso. Bueno, dous equipos que se conocen ben, un adestrador que tamén coñezco ben, que teño moi boa relación con el. Bueno, isto, cando son partidos entre galegos, é máis sinxelo para todos, non? Todos nos conocemos moito máis. A Rosa está, creo que indo de menos a máis na Liga, non? É certo que se move, bueno, como casi todos os equipos, en marcadores curtos, que está sendo poderoso no balón parado, que ten a Luismi arriba que está facendo goles con facilidade, un equipo moi sólido, que creo que ten un ritmo de xogo, sobre todo na parte final desta primeira volta, nos últimos partidos, un ritmo alto de xogo, con e sin balón. Bueno, un equipo, non vamos a decir moi brillante, non? Pero moi efectivo, que sabe ben o que quere facer e que está competindo moi ben na categoría. Un equipo que físicamente tamén é poderoso, que normalmente, bueno, nos enfrentamentos que tuvemos, pois sufren máis cando nós somos capaces de darlle velocidade ao xogo, de levar o fútbol polas bandas, non? De ser un equipo que lle dá moita amplitud, que somos capaces de mover o balón rápido e chegar a situacións por fora de un contra un, pois somos, creo que é onde máis daño lle facemos, non? Non están moi cómodos cando teñen que estar moito tempo sin balón, non? É certo que creo que eso melloraron, pero, bueno, creo que sigue sendo un equipo que moito tempo sin el pois non está de todo a gusto, así que, bueno, vamos a intentar ter un bo ritmo de xogo, ser capaces de dominalos, de buscar ir ao polo partido e de que eles, bueno, pois normalmente aquí suelen sufrir, non? A nivel individual está claro que hai un futbolista que está marcando moitos goles, xa o dixen antes, non? Como é Luismi, pero a nivel grupal me parece que é un equipo sólido, non? Que bueno, o que transmite, pois, un colectivo implicado que está traballando
bueno, todo o mundo moito, non? Suele pasar na nova categoría, cando chegas a unha nova categoría, bueno, se lle ve un equipo que ten moi claro o que quere facer en cada partido. Creo que é un partido pois desos que todo o mundo ten un pouco como inolvidable, non? Ou como un recordo sempre grato, xa quedará sempre nun Bergantiños Arosa, pois que foi o partido que nos deu este ascenso, non? De forma definitiva, non? Bueno, está claro que, bueno, máis ou mellor a previa, eu creo que xa o día do partido xa estás pendiente de outra cosa, ahora sí que te acordas, porque recordas un pouco cando foi a última vez que viñeron aquí, non? E, bueno, pois foi ese día, o 2 de maio, e creo que todos o temos na cabeza. Foi un día feliz, pero non sei, igual non ten nada que ver co do sábado, non? Hai que ser moi conscientes de que iso xa é historia e que hai que volver a competir coa Arousa e se podemos volver a ganar. Pois mira, tal e como está a cousa, o que lle pido é salud, non? Para todos, e que se poida competir, bueno, iba a dicir que a igualdade de condicións de que todos podamos dispoñer de todos os futbolistas, polo menos sin COVID, non? As lesións son parte do xogo, pero, bueno, este virus, esta historia se está facendo longa, non? Eu creo que para todos, entón, se teño que pedir algo, eu pediría que isto se acabara e que pudiéramos, bueno, pues, traballar todos con normalidade, volver a competir uns equipos con outros con normalidade, sin esta historia, non? Que nos atranca todos os días, que nos tenga todos un pouco preocupados sempre, que hai compañeiros que o levan mellor ou peor, non? Sobre todo, pues, o importante é a saúde dos futbolistas, non? Son xente nova, que, bueno, esperas que o leven o mellor posible. Entón, se lle teño que pedir algo, ahora mismo lles pediría eso. Pues vamos a pedir que esa ilusión que transmiten últimamente, non? Cando veñen as Eiroas, pois que sigan aí apoiando. Creo que o 2021, con todos os atrancos que tuvemos a nivel tamén de COVID, con partidos a porta pechada, máis enseguida que se pudo ver xente no campo, pois se veu que había fame de fútbol, non? De estar co equipo. Vivimos un ano complicado, pero que foi bonito, e que a afición, eu creo que se enganchou e que non se desenganche, non? Que sigan aí. Pode haber outras dificultades destas de aforos e demais, pero que sempre que a salud o permita, volvemos ao tema da salud, pois que estén outra vez co equipo, que disfrutemos todos do fútbol, porque ao final, bueno, daste conta que con todas estas historias é importante tamén disfrutar do fútbol, os que estamos abaixo, xogadores, nós máis directamente cerca deles, e a xente na grada, non? Que todo o mundo veña con ganas de disfrutar. Esperemos que sí, non? Que isto, se non chegou a ese famoso pico, pois que este a punto de chegar, e que en esta segunda volta que vamos a empezar despois do partido da Arousa, polo menos que teñamos, pois eso, a máxima normalidade posible.